Bos días a todos e a todas. Acompáñame Adrián, da empresa Itaca. Imos a presentar Noites Alternas, un programa de lecer nocturno alternativo destinado á mocidade. Trátase dunha proposta que nace coa vontade de ofrecer alternativas de lecer distintas ás habitualmente relacionadas co colectivo durante as noites dos xoves e dos venres, en semanas alternas. Un tempo de lecer xuvenil que queremos encher de contidos e actividades educativas, culturais e sociais cuns obxectivos específicos que axuden a establecer relacións persoais saudables e constructivas, que faciliten a participación de todas e de todas en igualdade de oportunidades grazas a unha variedade de actividades ofertadas ao seu carácter gratuito. Queremos tamén que apoien a prevención de hábitos de consumo de alcohol e de drogas e que xeren dinámicas críticas, participativas e creativas que poidan reverter en beneficio das propias mozas e mozos e tamén da sociedade en xeral. O programa, que nos explicará polo miúdo Adrián, inclúe unha gran variedade de actividades espalladas pola cidade. Nas noites sempre dos xoves e venres en horario nocturno, de 8 da tarde ás 12 da noite. Todas estas actividades son sempre de balde e pódense desenvolver grazas á colaboración de asociacións, equipamentos municipais e de persoas interesadas en ofrecer o seu talento e a súa experiencia. Todo isto revirte nun enriquecimento da oferta cultural da cidade e ao mesmo tempo activa e fortalece o traballo de base das persoas, asociacións e dos colectivos do Concello. Dito isto, a actual proposta busca posibilitar a continuación deste traballo en rede iniciado os anos pasados que axuda non só a dispoñer dunha alternativa de lecer máis enriquecedora, activa e constructiva, senón que tamén permite difundir o traballo das asociacións do Concello e desenvolver e proxectar o talento e a creatividade da xuventude compostelá. Para apoiar este proceso, convocouse un convite para que as persoas e entidades interesadas pudesen presentar as súas propostas de actividades para desenvolver nas noites alternas. Presentáronse un total de 48 propostas, de moi variada tipoloxía, o que dá boa conta do interese suscitado pola iniciativa, e mesmo da necesidade de establecer plataformas e canles para que o talento mozo poida desenvolverse e proxectarse en condicións de calidade. Hai que subliñar, ademais, que dada a situación excepcional que estamos a vivir coa pandemia do COVID-19, priorizouse a programación de actividades que facilitasen a prevención, como, por exemplo, actividades creativas para grupos pequenos, con materiais individualizados, actividades externas con xogos e roteiros, e tamén de actividades escénicas en espazos amplos, aínda que con aforos reducidos. Antes de dar paso a Adrián de Itaca, que nos concretará en que consisten estas actividades, debo dicir que o programa estenderase ata o 18 de decembro e que as inscricións faránse semanalmente, cubrindo un formulario en liña disponible na páxina itaca.gal e nas redes sociais. Debo comentar que o programa comezou o pasado 24 de setembro e que de momento está tendo, a verdade, moi boa acollida. Nas súas primeiras semanas de programación, as prazas ofertadas cubríronse na súa totalidade e na maioría das actividades abríronse listas da garda. Era algo de esperar, nese sentido afectanos a limitación de 10 persoas, nas cales se debe de incluir o monitor, pero, en fin, é algo que me parece fundamental, porque estes momentos, ademais, nas que se está poñendo a xuventude da mocidade no punto de mira da transmisión, eu creo que non só debemos ter unha aproximación punitiva aos comportamentos, senón de ter esa visión solidaria que transmitimos desde o primeiro momento da pandemia, de que é un asunto colectivo, de reforzar a capacidade das persoas para manter un bo ánimo nun momento no que todas e todos están a sufrir moito, a modificar grandemente as súas vidas para poder desenvolveras adiante. Este é o sentido da iniciativa. Adrián. Pois nada, concordo firmemente co que acaba de decir Rubén, sobre todo polo vivido por todas e por todos. Creemos que a programación vai a dar unha posibilidade de desenvolver actividades de ocio de maneira alternativa e preventiva. Entonces
tanto para a enfermidade en sí como para enfermidades derivadas como pode ser a soidade ou outras cousas. Entonces animo a xente que veñe e participa e dou grazas ao Concello por que puidéramos sacar adiante este proxecto. E falando un pouco das actividades que vamos a realizar, pois nada, esta semana que ven, o 22 de outubro, temos a primeira obra teatral, a primeira de 4, penso, no Centro Xove, con imprevisto, de momento impro, e outro obradoiro dos que xa facemos varios que veñen programados en base a experiencias no confinamento, no? Temos tamén obradoiros de fermentos, obradoiros de cociña, obradoiros de cousas que podes facer na casa, e este é o botiquín vivo na xanela, uso e cultivo de plantas medicinais en maceta. Pois é un pouco unha actividade que vimos que se podía desenvolver grazas a que se puxo algo de moda no confinamento, isto de cultivar as túas plantas na casa e demais, e igual que esta, pois outras moitas. Tamén o 23 de outubro xa temos o exitoso obradoiro de cociña cromática con Tareixa, e un dos 3 grandes xogos que imos a desenvolver. Os grandes xogos son iniciativa da Asociación Itaca, e prácticamente de maneira íntegra vamos a facer grandes xogos pola cidade, neste caso na Alameda, aproveitando, pois, a ver se sigo o tempo e que priorizamos a actividade ao aire libre. Este grande xogo chamamos o Asalto a Susana, porque a Susana foi o castro, quizáis o inicial de onde naceu a cidade, cando foi tomado polos romanos, pois agora vamos a facer que somos os castrexos, que voltamos ao castro a recuperar un tesouro. Non digo máis, espero que participedes. En canto ao resto de programación, seguimos un pouco a liña de outros anos, con obradoiros e espectáculos. Non sei, podo falar de cada un. O 5 de novembro, o obradoiro de impro, ten relación co espectáculo que vai haber a semana que ven. Outro obradoiro de despensas saudáveis e fermentación láctica, algo que pensamos que tamén está bastante de moda, o tema da fermentacións na casa, de conseguir iogures, de conseguir kéfirs. Logo, o 6 de novembro, o venres, volvemos con cociña, isto vai ser todos os venres, e outro roteiro nocturno ao aire libre, con Eduardo Sánchez Novais. Vai pola rúa de San Pedro, chamase San Pedro, de entrada do Camiño a Barrio Obreiro, pois un pouco un percorrido histórico e alternativo para ter outra visión sobre o barrio de San Pedro. O 19 de novembro temos unha actividade que vai ser en liña, sí ou sí, que é o de Boas Novas, con Oístes Teatro, e o obradoiro de muralismo con Joseba Muruzábal, que é este rapaz que fai as aboas xigantes, as superaboas, sabedes, que, bueno, bastante famoso, e nada, que seguramente enchamos outra vez as prazas. Por onde iba? O obradoiro de urbanismo con Iago Lestegás, tamén para interactuar con Compostela, pero desde outra perspectiva, sobre un mapa, sobre as vivencias persoais. Por onde vou? Venres 20 de novembro volvemos co obradoiro de cociña, e o segundo grande xogo, o das castañas do dragón. Este o levamos facendo xa desde o principio do Boas Noites, antes de que se chamara Noites Alternas, e a verdade é que sempre foi un éxito na Alameda. Este ano adaptado as prevencións de coronavirus e demais, entonces haberá menos participantes, pero creo que vai ser igual de divertido. Supoño que moita xente repetirá. En decembro, pois o 3, temos máis teatro con Faísca, que tamén recuncan a historia natural das extrañas criaturas mariñas. Todas as programacións teatrais son no Centro Xove, no seu salón de actos. O obradoiro Manso Pandeiro con Carme, para aprender a tocar o pandeiro e a facer o teu propio pandeiro. O venres 4 de decembro, o obradoiro de cociña outra vez, con Tareixa, neste caso a cor morada.
outro roteiro nocturno de Edu co modernismo en Compostela e os xogos de mesa con outra asociación de Compostela que é 6 de 6. Este tamén no Centro Xove. Rematamos a última semana do programa, o 17 e 18 de decembro, con teatro de Medievándalos, o xoves 17 ás 9 no Centro Xove e o obradoiro de creación feminista con 7H Cooperativa en Itaca, ás 8:30. E o venres 18 de decembro, o último obradoiro de cociña e o último grande xogo que tamén prometemos que será moi divertido, que é o da herdanza da tía Itaca, que será no local da nosa asociación. Os xogos e demais actividades procuramos que teñan a súa variable online. Entón, no caso de que teñan que isto vaya peor e teñan que encerrarnos ou se curten este tipo de iniciativas, estamos previstas, os formadores e educadoras das actividades están previstas, contamos cos medios para poder desenvolvelos de maneira virtual. Entón, bueno, de momento o estado de alarma está en alerta vermella, non é? Pero non se corta as actividades, entonces vamos a tirar para adiante sendo precavidos e precavidas e esperemos que podamos disfrutar do programa na súa integridade e nada máis. Bueno, moitas grazas a todos e a todas. Non sei se hai alguna pregunta. Alguna pregunta? Non sei cantas prazas hai para todas estas actividades. Sacamos a convocatoria todas as semanas, o primeiro lunes da semana ás 00:01. As prazas dependen do número de formadores, pero como moito son 9 personas, porque se hai un formador e logo o máximo de reunión son de 10 personas, un formador e 9 persoas. En moitos casos hai 2 formadores, incluso 3, entón vai ser reducido, pero polo xeral é así. Contamos que coas actividades ao aire libre podamos ampliar un pouco o ratio, pero non as temos todas con nós, entón imos a ver como vai evolucionando e cada semana anunciaremos o número de prazas que hai dispoñibles. Alguna pregunta máis? Por aquí, por el teléfono, non hai ningún. Vale, pois moi ben, moitas grazas a todos por acudir, por asistir e por atendernos. Adrián Reiro. Nada máis entón, moitas grazas.